Segundo as súas propias declaracións, a maior preocupación do goberno galego son as 220.000 galegas e galegos que seguen sen emprego e co obxectivo da Xunta reducir o paro ao entorno do 10% 2020. Sen embargo, comprobamos a diario como a Xunta permite, cando non colabora, a precarización e destrución de emprego nas empresas adxudicatarias de servizos públicos, como acaba de ocorrer con 68 traballadores e traballadoras de transporte pellejero. O DOGA do 22 de xullo de 2014 publicaba o anuncio de licitación de transporte combinado de residuos urbanos dende as plantas de transferencia ata complexo medioambiental de Cerceda e o vertedoiro de Areosa. Presentáronse 4 ofertas, en todo caso UTES. Sogama decidiu excluir a UTE da empresa que viña prestando o servizo ferrovial pellejero por considerar a súa forta económica, a máis baixa de todas, anormal ou desproporcionada, e adxudicar o contrato a Copasa Renfe. Non vou entrar en como Copasa, a que a Xunta lle permitiu a finais de 2014 executar só a metade da autovía da Costa da Morte por incapacidade financiera, agora lle otorga unha licitación e non lle dá a competidora porque considera que a súa proposta económica é irrealizable. Pero sí quero falar do prego de cláusulas que di textualmente en relación ás obrigas laborais e sociais do adxudicatario. O persoal necesario para a execución do contrato dependerá exclusivamente da entidade adxudicataria, sendo Sogama allé as relacións referidas. Como sempre, a Xunta só se preocupa de desligarse de calquera responsabilidade laboral en relación ao persoal das empresas que prestan servicios para a Administración galega. Ina no suposto que os despedimentos ou medidas que a empresa adopte se baseen no incumprimento, interpretación ou resolución do contrato, según consta nas mesmas plicas. A UTE Copasa Renfe será agora a que decida se contrata ou non os traballadores da anterior adxudicataria do transporte de Sogama, que, como xeito de presión, veñe de convocar unha folga indefinida dende o 15 de febreiro. Nunha reunión mantida entre as partes no Consello Galego de Relacións Laborais, Copasa comprometeuse a recolocar a 54 traballadores dos 68 afectados de transportes pellejero. Pero Copasa négase a que dita oferta se sea recollida por escrito, polo que en realidade non hai ninguna oferta. Estes traballadores entrarían a traballar, en todo caso, para a empresa que subcontrata Copasa para atender o servicio Transportes Grupo Pacholo. Es que ten un convenio moi inferior ao de transportes pellejero. En realidade, os traballadores de entrar, quina non está claro, pasarían de cobrar entre 1.800 e 2.100 euros o mes en 14 pagas a cobrar 1.100 euros brutos o mes en 100 pagas. E debido a isto, gracias á presión sindical que lle aumenta 4.700 euros sobre os restos dos traballadores que contrate Pacholo. É dicir, non se lle adxudicou a pellejero porque a oferta era moi baixa, se lle adxudica a Copasa cunha oferta máis alta, pero que precariza máis os traballadores e as traballadoras. Polo tanto, eu lle pido que lle conteste aos traballadores de pellejero que vai facer a Xunta para defender a permanencia de todo o persoal no transporte do lixo de Sogama coas mesmas condicións laborais que tiñan en transporte pellejero. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Resposta do presidente.